Bueno, Rubén, partido esta fin de semana, fronte ao Vitoria, que agardades un pouco do rival ou que esperades dese equipo? Bueno, un equipo filial con xente nova, que son equipos que según vai avanzando a competición suelen ir a máis. Teñen xogadoras de calidad que son bastante novas, onde que, bueno, os equipos filiais nesta categoría son un pouco atípicos no sentido de que son rapazas novas, pero de 19 e 20 anos, como son rapazas novas de 13 e 14. Entón, pues, bueno, algunhas teñen xogado en seleccións galegas anos anteriores, está juvenil na cadete, e son bons futbolistas. Despois de 2 semanas de parón aí un pouco obligado, como afronta o equipo esta cita despois? Viñolle ben para recuperar xente, para adestrar máis, ou en contra foi un pouco negativo porque non se pode competir? Si, pues realmente foi o contrario, porque sufrimos, creo que son 3 ou 4 baixas a maior da que xa tiñamos, porque sufriu un golpe na bicicleta, ten unha fisura no esternón, prácticamente acabou xa a temporada xa, Emma non pode viaxar por motivos persoais, porque, bueno, ten un familiar enfermo e non pode viaxar, e a maiores, pois tamén Feijóo andaba renqueante dun golpe do partido de Valladares nun pé e nunha mao, foise mirar e, bueno, ten para unha temporadinha parada tamén, onde por encima, pois, perdemos máis xente. Andrea e Aldara van chegar moi xustas porque veñen de viaxe de excursión de fin de curso e virán xusto para o partido sin adestar estas semanas. Siguen sendo entonces as baixas o gran problema desta tempada? Sí, a verdade é que é unha cousa increíble, xa cando Sofía me comentou que lle pasara que xa é o colmo, o sea que xa non sei que facer porque o outro día estábamos 6 anos para adestrar, porque Dana tamén estaba con golpe na ciática, non daba nin camiñaba, non que se recuperou, pero que parece que nos mirou un torto porque non é unha cousa que desconforme. E de cara tamén do Victoria, un pouco, bueno, que comentabas, eso é un equipo que está na parte baixa, vos xa salvados matemáticamente, con 15 puntos xa de vantaxe sobre aí. Imagino tamén un pouco buscar a victoria para intentar recortar co Mos e acabar o máis arriba posible. Sí, a ver, vai ser moi complicado quedar máis arriba do sétimo puesto porque é que estamos a 7 puntos. Entón é moi complicado que queden 15 o Mos, a ver, non é que sea un equipazo, pero arriba ten xente de calidad, van querer quedar de sextos, ou se poden máis arriba, entón vai ser moi complicado, máis que nada porque nos, claro, que as baixas que temos, pois o equipo por resente bastante, xa de feito o domingo pois vamos a sacar un equipo que se pode, entonces é moi difícil que lle podamos recortar puntos. O importante, bueno, se pode quedar sétimos, senón, pois mira, se vamos a temporada e do que se trata. E que valoración farías do que foi ata agora a temporada, sobre todo con esa entrada de novas rapazas no clube? Si, bueno, esta temporada, xo dixen moitas veces, que para min é un fracaso no sentido de que se partía que a idea de lutar polo ascenso e na xornada 2, pois, truncouse esa ilusión que tiñamos, non? Entonces, un pouco, unha vez que te metes na dinámica de que sabes que non vas a estar aí arriba, pois é moi difícil a motivación das xogadoras para decirle que vamos segunda, que vamos terceira, é moi complicado, e foron encadenando baixas e baixas e baixas, e chegamos a ter 7 xogadoras titulares lesionadas ao mesmo tempo, e iso é inabordable en ningún equipo que quera lutar por estar arriba. O Valladares estuvo sobre toda a temporada que non tuvo lesións e por iso está como está, se chegas de baixas pois tamén pasaría o mesmo. Por outro lado, das rapazas novas, pois veulle ben este tema porque así puderon xogar moito máis, puderon disfrutar a primeira autonómica, coller experiencia porque po ano que ven van ser terás que collan o carro o equipo.